Boa noite. En ocasións nos convocan o compromiso compartido. E esta é unha desas grandes ocasións. Hoxe, a Alcaldía da Coruña e a Xunta de Galicia acreditan que queremos unha política útil, que queremos unha política que é capaz de chegar a acordos, porque a política non ten máis obxectivo que construir en base a acordos. E a política do desacordo, ou a política da propaganda, a que facía mención a alcaldesa, é a política inútil. A política do acordo é a política útil. Eu quero recoñecer esa disposición do Concello para facer política sanitaria útil, para desbloquear e cooperar no desenvolvemento da obra máis importante, da obra sanitaria máis importante desta legislatura. E da obra, na miña opinión, máis importante que se fai na Coruña nos últimos 50 anos. Un proxecto para as vindeiras xeracións, como ocurriu en aquel 1972, cando finalizou o hospital que ahora coñecemos e que daquela se chamaba a residencia. O demostramos no presuposto deste ano 2021, cando duplicamos a cuantía dedicada a investimentos sanitarios, de 175 millóns de euros a 350 millóns de euros. Tamén incrementamos nun 130% a atención hospitalaria, o subir de 90 millóns de euros de investimento hospitalario a 207 millóns de euros. Pero, cando pronunciaba esas palabras no discurso de investidura, estaba pensando en todo aquilo que nos faltaba por facer. Non poderíamos decir que o Servicio Galego de Saúde está reformado, ampliado e posto o día sin o novo Hospital da Coruña. En estes momentos, máis a pandemia e máis todas as circunstancias adversas, estamos executando efectivamente investimentos no hospital. En todos os hospitais, porque non hai máis hospital que o Hospital de Galicia, ubicado en distintas cidades que responden ao diseño das áreas sanitarias administrativas. En Ferrol, estamos executando a ampliación de ese hospital por 130 millóns de euros. En Pontevedra, espero que nos próximos días adxudiquemos o novo hospital de Pontevedra por un importe de 140 millóns de euros. En Ourense, espero que no mes de febreiro podamos presentar un novo edificio dentro do plan director do Hospital Público de Ourense, igual que en Santiago, que temos comprometido seguir ampliando ese hospital. Finalizar a remodelación integral do Hospital da Moriña e seguir facendo obras necesarias no Hospital do Barco, no Hospital de Monforte, no Hospital de Verín. Yeah.